Radioclick, a Europa que namora. Ola, benvidos e benvidas a un novo episodio de Radioclick de Contar e Cantar. Sagrario Torrado segue contándonos os contos da súa avoa. Eu son Sara e, como sempre, imos escoitar un novo episodio. Como se titula este conto, Sagrario? Pois bons días, Sara, e bons días a todos os ouvintes. Este vai ser o derradeiro conto de miña avoa, da escolla que fixemos para esta semana das letras galegas, e puxémoslle por título Castigo Divino. E de que trata? Algún tema relixioso, quizáis? Sí, exactamente, é un tema relixioso. A min chamaba moito a atención este conto por como describe unha profesión moi antigua, que agora xa non existe, que é a dos carreteiros, as persoas que carretaban mercancías, non, do monte, por exemplo, ata a aldea. Ela describeu moi ben ao comezo, pero o trasfondo do conto é efectivamente un milagre que se converte finalmente nun castigo divino. Pois moitas grazas, Sagrario, moitas grazas a todos e a todas por escoitarnos e esperamos que gozase desde esta serie de capítulos de Contar e Cantar. Eran dous carreteiros que andaban a carretar pinos, que antes non había nin tractores, nin camións así para os pinos. Carretaban os carreteiros e iban de carretar hacia a tardiña para a casa e levaban as vacas e os bois entrepostos e eles iban deitados no carro, cada un no seu. Un iba máis adiante e outro máis atrás. E ao de atrás apareceuselle unha muller cun meniño no brazo e dille ela: "Ai, señor, non me deixa ir no carro un pouco, que vou moi cansada con este neno nos brazos." E dille ela: "Ai, non, señor, que levo ando moi cansado, cando vou todo o día a carretar." Pero ele iba no carro. E vai ela e marchou para adiante, pasoulle diante ao carro, e foi onde o que iba ela adiante, que xa non se vi, e dixolle: "Señor, deixame ir no carro, que vou moi cansada con este rapaciño en brazos que veño de andar moito camiño." E dille el: "Sí, señor." Parou, pois, e baixou do carro, e colleulle o meniño no brazo, e dixolle: "Suba este." E despois toma o meniño no brazo. E ele agarrou a man ao anfunqueiro e foi andando, e foron falando, e ela no carro. E dixolle ela: "E que tal de cosechas estes anos?" "Ai, señora, levamos 2 anos de moi mala cosecha, non se colle case nada." E dixolle ela: "Pois agora van a vir 2 anos seguidos moi colmados, de moita fartura." E dille ela: "Señora, e iso lo afirma usted?" E dille ela: "Sí, esto es tan verdadero y tan claro como los demonios en el carro de atrás han entrado." E vai e foi xa atrás a ver se vía o compañeiro e non apareceu máis nunca, nin o compañeiro, nin o carro, nin a vaca.